Programa ofrecido por Viña Almirante, Grupo Quintá, Instalaciones Toño e Granitos Santa Eulalia. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides, en Granitos Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachada, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balaustradas. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granitos Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. ¿Quiere reducir sus costes energéticos? ¿Ha sufrido una avería? ¿Quiere un estudio de su caso a medida para su vivienda, oficina, comercio o industria? Necesita una empresa seria. Mantenimiento y reparación, nueva instalación y modernización, fontanería, calefacción. Contacte con un buen profesional y con gran experiencia. 630 445 945. Instalaciones Toño SL. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pionero Matzerato, un albariño saboroso e sorprendente, de cor amarela intensa, con reflexos dourados. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. Dende Galicia e para os 4 continentes, Extrugasa, a empresa líder en fabricación e acabado de perfilería de aluminio. Extrugasa fabrica e comercializa para a construcción, arquitectura e automoción perfis de aluminio con certificados de calidade internacionais. Extrugasa, moi cerca de ti. Grupo Quintá. Que tal? Boas noites, estamos un martes máis aquí en pleno aberto. Eu son Marta Landeira e vou nos acompañar de aquí ao final da temporada. Hoxe acompáñanos neste espazo de entrevistas Abelino García, presidente do Comité de Empresa del NOSA, Fernando Alonso, xerente da Fundación Galega contra o Narcotráfico e don César Mosquera, vicepresidente da Deputación de Pontevedra. E tal e como se soe decir, os últimos sempre serán os primeiros en este caso. Moi boa noite, César Mosquera. Arrancamos este espazo. Gustaríame que fixera pois unha valoración destes 2 anos de legislatura que levan na Deputación e que me diga pois un pouquiño se está cumplindo un pouco a idea que vostedes tiñan, non? A ver, facer un balance así moi breve é difícil, non? Eu destacaría algunhas cousas. A primeira, creo que por primeira vez na historia unha Deputación galega é absolutamente ecuánime, esa imaxe merecida a pulso, non, de caciquís e de favoritismos, pois na práctica desapareceu totalmente, non foi nada fácil, bueno, fomos traballando para logralo, non? Despois botou a andar algúns programas que nunca existiron ou que se intentaron e fracasaron. Por exemplo, o dos residuos, no mandato pasado, o anterior presidente, o señor Louzán, estuvo case 4 anos intentando sacar un proxecto adiante e non foi capaz de sacarlo adiante, non? Bueno, neste caso, levamos menos de 2 anos e está xa bastante avanzado e está saindo adiante con bastante éxito, non? Bueno, despois cubrironse toda unha serie de áreas como, bueno, pode ser a de promoción de emprego, a seguranza viaria, bueno, a cultura, a muller, bueno, toda unha serie de áreas, son todas moi importantes, pero digo, con respecto aos cambios, eu destacaría sobre todo a equidade, non? Sobre todo a igualdade. E, bueno, con respecto a cumprir os obxectivos, bueno, nos dotámonos dun programa. Por primeira vez tamén nunha Deputación houve un programa conocido, público, asinado públicamente, vamos, que de alcance de todos os cidadáns interesados. E, bueno, estámoslo cumplindo, pois, en líneas xerais, ao 100%. Moi ben, feitos positivos, pero tamén hubo algún enquistamento, como hubo a polémica co parque de maquinaria, cos traballadores, por exemplo, que estuvo marcando bastante a xenda dos medios durante uns meses. Pero que lograr equidade cando hai favoritismos e caciqueos é difícil, costa.
Aí está claro que se xuntaron as dúas cousas, son uns traballadores que estaban cobrando como 10.000 euros máis polo mesmo traballo que outros traballadores da mesma categoría, e, bueno, evidentemente, o que se puxo foi poñeros igual e crearon esa protesta, que non é única, hai unhas máis que van todas na mesma liña. Desde logo, nós non somos, digamos, tan inxenuos como pensar que cando se pon a igualdade e a equidade entre todos, que os que tiñan certos privilexios non vayan a protestar, claro que protestan. Na actualidade, como se encontra este tema? Ese tema é basicamente indefendible, entonces durou exactamente hasta que calcularon que lle podía ter algún beneficio político, non? Un tema terriblemente politizado, eran uns grupos de traballadores beneficiados polo PP e que o PP utilizou hasta as autonómicas. Xusto foi acabar os procesos electorais e acabouse a protesta. Están aí os datos, non me estou inventando nada. Moi ben, pois imos a centrarnos primeiramente na capital da provincia, non? Onde últimamente está recibindo numerosos recoñecementos internacionais polo seu modelo de cidade. Hai uns días visitábanos tamén o psicopedagogo italiano Tonucci, do que tamén se está levando a cabo unha exposición. Gostaríame que me falara un pouquiño dese modelo de cidade e se é extrapolable ao resto da provincia, non? Intentaron conseguir unha provincia o mellor máis humanizada, non? A ver, eu non creo que sea só extrapolable, así miméticamente non. Creo que é xusto, é necesario e é imprescindible por onde hai que ir. Certo é que aquí non temos os problemas tan graves en medio urbano, en vilas, en todo o tecido de asentamentos, como poden ter en China, na India ou mesmo en Estados Unidos, non? Con unha contaminación brutal que está, reducindo a esperanza de vida e creando uns problemas moi graves. Aquí non temos unhas cidades tan grandes e o problema pode ser menor, pero hai unha cuestión moi seria, moi profunda, non? Que estamos creando un entorno e unha reproducción, unha cría dos nenos en moito peores condicións na que tuvemos nós. Igual teñen mellores condicións materiais, pero que en conxunto teñen bastante peores condicións. E, incluso a esperanza de vida, a posición é que vai disminuir. O sea, estamos ante un problema moi serio, non? Outro día estuve aquí no colexio de Viña Grande, non? Con Tonucci, e contábame, unha profe ali, non, de formación física, que os rapaces que lle chegan, resulta que cousas tan elementales que antes nin se plantexaban que un rapaz pode ter problemas, como definir ben a coordinación entre os dous lados, entre as dúas pernas e demais, pois topaba chavales que tiñen ese problema, porque témonos tan hiperprotegidos, porque hai perigo, pero a veces tamén se aumenta o perigo, se hiperdimensiona, que ao final temos os rapaces, como se debe dicir, como se fóramos uns déspotas ilustrados, todo por rapaces, a consola, o que sea, todo o que haxe por rapaces, pero sin contar con nada con rapaces. O sea, se o rapaz quere xogar, estorba, se quere ir a salir, estar na rúa con un amigo, que peligro pode haber. Ao final, témolos recluídos, é un problema moi serio, non? É un problema mundial, e, en Pontevedra, digamos que tivemos a decisión, o coñecemento e o valor para botalo a andar, que en principio non é tan difícil, non que sea fácil, e logramos unha cidade que polo menos aporta unha serie de valores que para min o fundamental é o de igualitarismo, o de equidade, non? Se deixamos o espacio público a que ocupe o máis forte, pois xa sabemos, vai ocupar o coche, vai expulsar os máis débiles, non? Sean nenos, sean persoas con dificultades, etc. E do mesmo orden que si a sanidade, por exemplo, só poderan ter acceso os que poden pagar. É do mesmo orden. O espacio público é un servicio público onde nos relacionamos, onde nos conocemos, onde tropezamos uns dunhas formación cos doutras, dunha clase social con outras, para nós é a idea central que eu agardo que se vai estendendo. Como di o alcalde,
todo o mundo di que sí, pero ao final parece que non o fai. Agardemos que vai facendo por ben, creo que por ben dos veciños e veciñas, non? En Pontevedra actualmente estáse a celebrar unha exposición deste psicopedagogo italiano. Todos os que a visiten, que reflexión poderán sacar desta exposición, non? Que el tamén fala dos modelos de cidade. Sí, fala de modelo de cidade, fala de educación. Antes estaba con... Bueno, era o primeiro día que había excursión pola cidade, asociado ca exposición, e tiña os rapaces ali, entonces meteron o micro que tiña que dicirlle algo, bueno. A mí o que me gustaría dicir non o dixen, pero vou non dicir aquí porque creo que é un bo reflexo do que quere transmitir Tonucci, non? O que quería dicir era facerlle preguntas, fixenlle outras, facerlle preguntas, dicir, a ver, o que vos vou dicir é todo moi importante, pero a ver se sabedes, según Tonucci, a miña opinión tamén é a mesma, cal é a máis importante. Entón, dicir, que vos portedes ben. E iban dicir que sí. E dicir, non é a máis importante. É importante, vale. Que aprendades moito, é moi importante, pero non é a máis importante. Digo, chavales de 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 anos, a partir de aí xa hai que falar outras cousas, non? Que se laven ben os dentes ou coman de todo, é moi importante. Pero non é o máis importante. Xogar é o máis importante. Porque cando se forman, a ver, un rapaz, todos os psicólogos coinciden que pode haber variación, pero sobre os 3-4 anos ten as habilidades cognitivas, físicas e de todo tipo básicas, polo menos a mitad xa estén formadas. Por lo tanto, en ese período ten que ter posteriormente tamén, como dixen, 11 anos, unha actividade moi elevada, relacionarse cos compañeiros, resolver conflitos, en fin, tensar as súas posibilidades para poder medrar, non? Eso que ve un rapaz que salta un e todo contento, despois xa intenta saltar un pouco máis alto, non? Claro, ese poñerse metas a si mesmo, comparar cos outros, ir definindo o seu posicionamento con respecto ao grupo e demais, eso faise a través do xogo, non hai outro, non hai un sustitutivo, non? Por iso é nas primeiras etapas da vida, pero digo, hasta bastante tempo, se cada eso, 10, 12 anos, é máis importante. Basicamente, é o que se pode ver na exposición, nas actividades complementarias, xunto con outra idea de Tonucci, moi profunda, pero que hai que ter en conta a opinión dos rapaces. O sea, non pode facer un mundo para os rapaces sin ter en conta a opinión dos rapaces. Debe ter en conta. Outra cousa que se poida facer ou non, o que eles aspiran ou non. Por iso ten o Consello dos Nenos, non? Que defende que haxa un Consello Municipal ou escolar dos nenos, e con unha idea tamén moi profunda que non me seleccione os nenos po Consello en función de que sea o mellor ou que sea máis listo, incluso por eleccións. Por que? Porque a opinión dos máis débiles, retraídos, tímidos, con algún problema ou sin ningún problema, pois resulta que non vai aparecer a dos máis arrexados, e que normalmente incluso traen o recado da casa en vez de opinar por eles mesmos, non? Que é unha idea moi profunda que na sociedade hoxe, por exemplo, está, afecta moito os medios de comunicación, e afecta moito, que hai quen se considera que a súa opinión é a de todos, verdad? E resulta que hai outros que se están calados ou non dan ese paso e dicir eu quero que se escoite a miña opinión, e resulta que non teñen a mesma opinión ca eses supostos líderes. Estámoslo vendo incluso todos os días na opinión que se emite a través dos medios de comunicación, e resulta que despois chegan as votacións e a xente vota outra cousa. Non é, claro, porque ter en conta a opinión dos, digamos, intentar de todos, que representen a todos, non solamente os que se fan portavoces e os que se erixen. Moi ben, pois estamos a falar dun modelo de cidade en Pontevedra, pero tamén vamos a falar de unha provincia máis sostible na que se está para que se está traballando dende a Deputación, non? Vamos a falar agora da compostaxe. Entón, é un tema que é unha aposta persoal, por así decirlo, do vicepresidente, no que se está a traballar moi a fondo, e dos mestres composteiros, que estamos escoitando moito esa palabra últimamente. Poderíamos falar un pouquiño que é un mestre composteiro, non? A ver, a compostaxe é algo que se fixo sempre, non? Ben, vía esterco, vía pilas, non? Vía montes de restos que se iban descompoñendo e máis. Bueno, fixose sempre, fixose ben. Que sucede? Que hoxe, queremos unhas normas higiénicas moito máis elevadas. Entonces,
hai que compostar un proceso un pouco máis reglado co que se facía, non? Eso é basicamente a idea. As experiencias que hai polo mundo adiante, que hai moitísimas, que hai moitos anos, pois resulta que recomendan ou chegase como conclusión de que parte delas fracasaron por non haber xente preparada para leválo. Porque ten as súas... non é difícil, pero ten as súas normas, necesita moito coñecemento, non unha tecnoloxía moi sinxeliña, a tecnoloxía é moi sinxela, pero o coñecemento ten que ser moi elevado. Como había esa carencia, pois foi o primeiro que fixemos, formar esa xente que chamaban mestres composteiros. Ese nome existe tamén en Austria, existe tamén en Estados Unidos, o sea que non é nada original, pero que estes son mestres composteiros de verdad, porque cada un, o sea, ten unha base de formación moi forte e a partir de aí pois saben facer variantes. O sea, onte o sábado poñei un exemplo, estes saben facer a técnica da empanada de maravilla, e despois cada un dalle o seu toque, xa é capaz, o que non lle podes intentar dar o toque se non sabes a técnica da empanada, que vas a chafala. Non, estes teñen unha formación extraordinaria, é un nicho de emprego que pudemos, casi todos que temos formado hasta ahora, que son 18, pois puderon irse a traballar a Italia, a Madrid, a Navarra, eles quixeron seguir, están implicados no proxecto, dá unha gozada ver a preparación que teñen e o gusto que traballan. E incluso nos concellos da provincia, non? Nos que se están instalando os composteiros. Un proxecto, pero que non é a veces pois todo ben recibido polos veciños que podería ser, non? Entón, hai unhas semanas tiñamos constancia aquí nesta canle, no canal Rías Baixas, de que en Vila García pois levanta pois certas asperezas, non? Este tema en veciños de diversas zonas. Claro, pero volvemos ao mismo que estaba dicindo, non? O que non o expliquei ben. Vamos a ver, implantalo ten un protocolo, e hai que facelo dunha maneira. En Vila García non se fixo. Claro, entonces, supoño que a mellor intención, pero non se pode facer así. Entonces, aparte dos problemas que pode haber, de base ou que sea, se non se fai ben, están buscando xa paus para o lombo. Hai un protocolo, que dicir, ten que haber unha serie de xente que se apunte, hai que falar con eles e negociar, aparte de cuestións técnicas, outras cousas. Ese proceso non se fixo. Empezas a facer o composteiro, a base, aparte, incluso sin, a Diputación, en principio, ese composteiro non o iba a colocar, porque como non se cumplen os requisitos, non o iba a colocar. Curiosamente, onde se cumpriron os requisitos, estamos falando de 52, creo que instalados en toda a provincia, en non sei cantos concellos distintos, 22 ou 23 concellos, non houve problemas en ningún. Entón, señor Mosquera, estamos falando de que poido ser unha neglixencia administrativa do Concello claramente o colocalo ali sen consultalo previamente cos vecinos. Non, é que era o protocolo, estaba saltando o protocolo. A Diputación, si chega sin a asignatura de 120 persoas en un radio pequeno que aceptan e se comprometen a votar, non se iba a colocar. Porque iso foi que se dixeu a todos os que quixeran colocar algún. Entonces, claro, por iso digo que estas cousas, pois todos entendemos, pero, casi millor é deixarse guiar polos que saben, e temos un mestre composteiros que saben moito e nos poden guiar, e temos a Carlos Pérez, que é un experto mundial en estas cousas, e mellor facer as cousas que discurrir ou intentar facelo, saltarse pasos que ao final levan este conflito. Xa digo, foi o único, tamén foi o único que empezou a facelo sin cumprir os trámites e os pasos que se recomendaron e que se exixiron, porque senón non se colocaba. E teñen constancia dende a Deputación, como se vai a solucionar este problema, se os veciños van a poder votar ou elixir unha nova localización ou se van ter que quedarse con eles ali? É unha cuestión do Concello. A verdade que non sei como vai evoluir. Eu sei que hai veciños, porque se dirixiron a min en Pontevedra, de que queren que se cloque, e outros pois igual non queren. Xa digo, foi crear un problema donde non tiña por cabelo por non facer as cousas según os pasos establecidos. Xa digo que foi único,
E incluso en outros sitios hubo xente que estaba a favor, outra en contra, xente que non lle gustaba, que tal, bueno, pois segueuse o protocolo, reunióse con todos, etcétera, asinatura, compromiso, non sei que, e ao final están colocados con funcionamento, vamos, que desborda as previsións en canto a calidade, en canto a compromiso dos veciños, porque, digamos, o que se chama impropios, non? Cousas que non se debe votar ali, que se votan prácticamente nada, o sea, funcionando de maravilla. Bueno, eso foi unha incidencia que tuvo esa orixe e que para nada, digamos, invalida, porque fíxose dunha maneira que non era que había que facer. Moi ben, pois gustaríame seguir profundizando neste tema, pero temos todavía outros e bótase noso tempo en riba e pasamos das críticas dos veciños nesta ocasión ás da oposición do Partido Popular, non? Que levan uns meses pois queixándose pois da paralización de certas obras que no seu momento sí que estaban contratadas e agora non, entón están acudindo e protestando, non? Gustaríame recordarlle unhas declaracións que fixo a deputada popular Nidia Arévalo, nas que o acusou de paralizar 7 millóns de euros en argumentos e de falta de xestión. Creo que podría ser un bon momento para que vostedes puxese pois a súa opinión acerca destas críticas, non? Sí, é francamente sorprendente, tremendo, non? O sea, nunha época en que os veciños, se quere facer unha obra, se exixe non sei cantos permisos, que cumplan non sei cantas normas, verdad? Na Diputación a norma era non cumplir ninguna norma. Era non cumplir ninguna norma. Incluso se están derribando casas, que é un feito terrible, non? Pero, bueno, disciplinariamente, a xente que fixa a súa casa sin licencia, onde non debía e demais, pois, bueno, pois a Administración, a Diputación é un caso aparte. Entón, as obras que paralizou foi Ronda de Pontevedra, sin estudio de impacto, sin permiso de cultura e sin permiso da COTOP cando apoia nas dúas. Está xa refeito e demais. Luís Rocafort, non? Que xa está en obras outra vez. Sin os tubos mal colocados, se chega a facerse a primeira chuvia a saltar todo, a mitad da rúa, bueno, tal. Ballón András, sin terreos, unha obra carísima, verdad? Tal. En Meis sin terreos, unha urbanización que a todos os concellos, incluídos o PP, se exixía que cofinanciaran, e resulta que esa non, etc. Bueno, a unha moraña que entubaba un río sen permiso de Algo de Galicia, pasaba ao lado dunha igrexa románica e máis dun pazo, sin permiso de patrimonio. Bueno, que a desfachatez, teño que dicilo así, non me gusta usar palabras gordas, e que non ten límite, dicir, oi, se ustedes fixeron unhas chapuzas, esténse calados, retomaránse, iránse facendo a medida que se poidan, pero ben feitas, como se exixe calquer veciño, que a administración empece exixíndolle aos veciños que non poden facer, que teñen que ter permiso, teñen que ter unhas normas, e elas saltándose todas as normas. Creo que, vamos, curiosamente todas as obras foron adxudicadas desde que perdeu a presidencia non o BB, despois das eleccións, hasta a toma de posesión da nova corporación. Sospeitosamente, curiosamente, todas unhas chapuzas e unhas cacicadas gordísimas. Curiosamente, os concellos, o de Pontevedra, o de Sanxenxo, o de todos, menos o de Vilanova, que ese señor non quere falar con ninguén, excepto dos seus, pois estuvo falado con todos. E despois, de repente, aparece o BP con Nidia Arévalo frente a os mismos alcaldes que estuveran de acordo a aparecer na foto cos cartaces, verdade, agora paralizada. Bueno, son cousas destas que hai que ver en política que, francamente, non se sabe un se reír ou tomalas en serio, non? Moi ben, pois xa falando de obras que quedaron paralizadas, tamén imos falar das que se están facendo. Vamos a falar de Luís Rocafort en Sanxenxo, que tamén está levantando pois certa polémica nas últimas semanas. Gustaríame pois vai haber, se hai posibilidade de que haxa esa modificación que a plataforma de afectados e veciños solicita e que tamén fixo pública o alcalde da vila, non? Que pediu que se escoitase un pouco os veciños, e se mo permite, imos recuperar unhas declaracións que facía hai uns días Gonzalo Pita, ímolo escoitar, e a raíz do que el nos conte nesa declaración recollemos a contestación. Non hai vontade de darme unha explicación de forma o suficientemente clarificadora con respecto a si esta modificación
é posible ou non é posible. Ante todo son o alcalde e o que estou aquí é porque me votaron os veciños e vou a defender os intereses dos veciños e non vou a consentir que ningunha sigla política veña aquí a pretender facer as cousas á súa maneira. Recordo de que aquí poñemos o 30% da financiación e, polo tanto, son pequenas cuestións as que nos aportamos xunto coa que acabamos de hoxe tamén comprobar in situ os políticos daqui de Sanxenxo, co problema que temos abaixo coa pasada dun autobús, que o comprobamos chamando un autobús e o comprobamos a mañan cedo, e que tamén son pequenas cuestións que hai que subsanar e non vou a permitir, baixo ningún concepto, de que estas pequenas modificacións que non son susceptibles de paralización se leven a cabo, pois porque, bueno, un diputado non estea predisposto a reunirse e a buscar solucións, non? Moi ben, pois vamos a explicar. Sí, o que pesa que había que poñer as declaracións deste señor, digo, para non complicar, non ter que dar moitas explicacións, cando apareceu con o diputado que cita dicindo que ese proxecto estaba elaborado, traballado, pactado e que todos estaban de acordo e asinaron un convenio no que lle parecía extraordinario, magnífico o proxecto. Claro, despois resulta que porque o BP se pon a dicir cousas que non eran certas, como que quedaban 60 plazas, quedan 100, como que non sei que, entonces de repente nos entran os nervios e donde dixen aquilo, donde digo Diego. Claro, as obras non se fan así, faríanse antes así, agora non, pénsanse, traballanse, estudas, analízase, mira todo o que hai e xa está, non? Ben, eu non me... O que me parece absolutamente extraordinario é que o proxecto anterior, que era unha catástrofe, e que o Concello sabía que era unha catástrofe, ademais, que non se expuxo ao público, este sí, etc., non houbera ninguna protesta. E agora que se vai facer unha obra, a mellor urbanización que fixo nunca a Diputación, a pena que non se cederan, algún non cederan algúns cachos para que quedara redonda, pero eso no futuro é fácil de, vamos, según vayan cedendo arreglalo, pois de repente haxa quen protesta. Curiosamente, o primeiro que abriu a boca foi o señor Telmo Martín. Non se nos perda de vista que por montar, vamos, por abravear e montar lío. A ver, non é fácil, facer as cousas ben, sobre todo a herencia que hai, non é nada fácil, e, bueno, pois intentámoslo o mellor posible. Repito, este proxecto é o proxecto máis traballado de Diputación. Ora, a Diputación ten outras cousas que facer en canto se pechou este proxecto, e se pechou co acordo, co aplauso do alcalde de Sanxenxo, os seus concelleiros e os seus técnicos, hai que dedicarse a outras cousas, non vamos estar todos os días porque un cambio de opinión ou non cambio porque un lle pareza ben ou mal, porque se non se fai nada ben, polo menos, non daríamos feito nada ben. Moi ben, pois pechamos aquí esta conversa, damos as grazas por acompañarnos esta noite en Pleno Aberto e nos continuamos co segundo bloque de entrevistas desta noite. Faremos ya a Avelino García, presidente do Comité de Empresa del NOSA, pero antes imos a seguir unha pequena pausa publicitaria. Continuamos a volta.